O Compostela superou a cidade de Ribeira pola mínima na súa estrea nesta pretemporada. Os ribeirenses adiantáronse, pero os visitantes deronlle a volta ao marcador con 2 goles. O fútbol regresou á comarca cos amigables de pretemporada e esta fin de semana foi a estrea do Cidade de Ribeira. Os branquiazuis disputaron o sábado o seu primeiro encontro logo de comezar a adestrar a semana pasada e xogaron na casa ante un rival de superior categoría, o Compostela. A fieiteira vergou novamente un partido no que o equipo local comezou a engraxar as súas pezas para a campaña que comeza en setembro. O conxunto compostelá dominou o xogo, aínda que esta superioridade non se fixo efectiva en forma de gol. Os branquiazuis foron crecendo co paso dos minutos e a súa resistencia ao compos incrementouse, sobre todo tras o primeiro tanto do duelo co que se adiantaban os ribeirenses. A defensa visitante non estivo acertada á hora de despexar un centro á súa área e Viturro non fallou para marcar e poñer 1-0. O Compos reaccionou ao tanto aumentando o ritmo do xogo e creando ocasións, o que lle serviu para poñer as táboas pouco antes do descanso ao rematar guisante con acerto un centro de Porrúa. Antes de regresar ao terreo de xogo houbo cambios que se foron desenvolvendo tamén durante a segunda metade. O Compostela tiña novamente a batuta, dominando o coiro e evitando novos envites do Cidade de Ribeira, pero os visitantes seguían sen poder superar novamente a defensa rival. A súa perseveranza foi recompensada ao fío do final cando Sergio Santos bateu por segunda vez a portería ribeirense. 1-2 final, estrea con derrota do Cidade de Ribeira nesta pretemporada. Os branquiazuis seguen a traballar e este mércores mediránse o Boiro na Fieiteira, duelo que atraerá as miradas dos amantes do balonpé.